xa volvemos para gravar a segunda parte e última desta procesión do Ceombo, que po que se incorporou agora estamos transmitindo a procesión do Ceombo da Orden Terceira por radio, que vou recordar que é unha procesión nova deste ano 2011. Temos aí a imaxe de San Pedro Apóstol, que está chegando á altura do Pazo de Armas. A cofradía da Orden Terceira é nova deste ano tamén, todo. Organiza 3 procesións. Aí temos o Cristo da Luz da Boa Morte, os 4 apostadores militares e os 5 acompañantes. Por si teñen que cambiar, claro. Temos de nova imaxe. Tamén si e aí teñen a banda Acotaga, que é que vai acompañando a imaxe do Cristo da Luz da Boa Morte. Son 11 componentes. Aí temos a asistencia da Virxen da Soledad. E outro dos 5 tercios que aparecen nesta procesión e son os 5 tercios que ten a cofradía esta. Aí temos nova imaxe que prosigo ser unha pintura calla real. Próxima marcha. Despois do probleminha técnico. Volve aí a Gotaga. Está composto por tres cornetas, 2 gaitas, o banderín, 3 tambores e 2 bombos. Aí temos de novo tercio do Cristo da Luz da Boa Morte. De armas. Aí temos a imaxe de novo. Está no medio de Plaza de Armas. Bueno, a punto de deixar a aí temos estas
nova banda acotada. O tercio da soledad. Aí xa vemos un novo tercio aquí ao fondo. Que é o tercio do Feombo. Tamén está composto por 8 currades, capuchón blanco, capa malva e traxe malva. E aí temos a imaxe. Que é a imaxe do Feombo. É a última imaxe desta procesión. Tamén vai a rodas. E nova. Ten un faldón roxo con frais blancos con cristales rojos. Aí temos de novo movéndose os tercios. Aí temos de nova imaxe. É un corazón de Jesús. Que avanza pola rúa real. A banda Ferrol acompañando a imaxe. E rematando a procesión, claro. E temos outro plano da imaxe. Este paso de armas. Prosigue a procesión. Aí temos a imaxe de novo. Xa anda. Xa está chegando a Plaza de Armas. Aí temos os tercios de Virgen Soledad, a masa do Feombo. Iso está por Plaza de Armas. E temos a imaxe agora. Xa anda. Se logo estamos a piques de rematar. Non falta moito. Aí temos de novo outro plano da imaxe. Xa un dos últimos. Xa veo prácticamente a imaxe chegar. Vamos a comenzar a despedirnos hasta la siguiente procesión. Nos transmite Tiber Gaceleiro, colabora Milísima Santa VIF.
Veremos para a seguinte procesión. Espero que vos guste. Xa entraremos el lunes santo. Hasta outra. Cuidarvos.